A Adrián Cantal en directo en Carrusel Deportivo Coruña. Bueno, me imagino que la lectura del partido no te dejará muy satisfecho, ¿no?, por ese desenlace final. ¿Cómo has visto el partido de hoy? Bueno, pues yo creo que ha sido muy cruel, ¿no? Porque, bueno, sabíamos el tipo de equipo que teníamos enfrente. Creo que lo que habíamos preparado y el incomodarles para no poder progresar, el no poder transitar, yo creo que el equipo ha llevado un poco a cabo el plan que teníamos, ¿no? Y estamos en una dinámica negativa y al final, justo en el descuento recibimos el gol, ¿no? Bueno, es verdad que nos tenemos que levantar de esto, pero bueno, sobre todo reforzando las cosas que hemos trabajado durante la semana para llevar a cabo el plan de partido, que creo que en eso no se puede achacar nada a los jugadores, ¿no? Estamos ahora de que no y tenemos que cambiar esta dinámica cuanto antes para que no sea demasiado peligroso. ¿Qué tal, míster? Javi Torres, Radio Galega. Dos partes muy diferenciadas, ¿no? Mejor el Depor quizás en la primera, y en la segunda su equipo estuvo ya a más nivel y tuvo ocasiones claras incluso de adelantarse al marcador. Sí, yo creo que quizá un tiempo para cada uno, ¿no? El Depor, en casa sobre todo está acostumbrado a tener mucha fluidez, mucho volumen de acercamientos a área rival y yo creo que sobre todo en el segundo tiempo les hemos incomodado, hemos podido atacar por fuera, centrar, tener situaciones de peligro y cuando estás de que no, pues al final de la forma más cruel pierdes, ¿no? Bueno, tenemos que seguir mejorando y preparar otra vez el siguiente partido con las máximas garantías para poder ganar, ¿no? Necesitamos una victoria porque al final, pues por pequeños detalles estamos perdiendo y es verdad que el esfuerzo de los jugadores y lo que preparamos para competir cada partido, lo estamos llevando a cabo, pero de momento no está siendo suficiente. ¿Qué tal, mister? Sergio Pascual, Radio Nacional. El gol de Soriano, más allá del gran disparo, ¿es más acierto del Deportivo en la estrategia o desajuste de Eibar? Yo creo que las dos cosas. Bueno, nosotros, cuando el rival lleva dos jugadores en el córner, llevamos uno y en el momento que juega se acerca otro. Y la orden es que cuando el peligro pasa de posible centro a posible tiro, el más cercano a abandonar marca y saltar. Y no lo hemos hecho y la verdad es que ha metido un golazo, pero creo que nosotros podíamos haber hecho más en esa jugada. Al hilo de Soriano, al que conoces perfectamente, ¿qué te parece su nueva versión en el centro del campo? Y luego, por otro lado, en cuanto al partido, las ocasiones, etcétera, hubo bastantes también de los dos equipos, pero hay un héroe también ahí invisible que es el portero del Depor, ¿no? Paradas de muchísimo mérito. Sí, bueno, en cuanto a Mario, pues ya lo conocéis, ¿no? Es un centrocampista con una calidad técnica, una movilidad, de otra categoría. Y hoy pues lo hemos sufrido, ¿no? La temporada pasada lo disfrutamos y hoy nos ha tocado sufrir. Y sí, al final, bueno, es verdad que pierdes otra vez y el golpe es muy duro, pero creo que el equipo puede coger de referencia este partido de lo que queremos, ¿no? De ser un equipo muy intenso en fase defensiva, el poder recuperar en campo rival, después poder atacar por fuera, estar cerca del área, y todo eso lo hemos hecho. Pero claro, cuando estás en una dinámica negativa, esos pequeños detalles no son pequeños, son grandes y al final te hacen perder, ¿no? Pregunta más personal, ¿cómo fue para Joseba Echeverría volver a Riazor? Bueno, siempre es un estadio que apetece venir, es una ciudad muy futbolera y la verdad es que el estadio está precioso, ¿no? Y es de los partidos, de los estadios que te apetece jugar, pues porque además de que viene mucha gente, se respira ambiente de fútbol. Hoy nos ha tocado perder, pero siempre es una buena noticia, pues, venir aquí a Coruña. Listo. Vale. Hola, Óscar, aquí Javi Torres en Radio Galega en directo no Contraataque. Supoño que un subidón tremendo, non? Ese, aparte do análisis que farás do encontro, que nos contes un pouco que che pareceu, sobre todo, parabéns polo triunfo e sobre todo ese subidón dese gol nese momento, golazo de Mario Soriano. Con que sensación te quedas? Boas noites a todos. Cando se gana cun gol no 90, os análisis normalmente empezan no gol, non? Porque ese subidón que, bueno, pois normalmente dura uns minutos e daquela sempre se empeza, pero bueno, sí, a verdad que, bueno, como decía, non? Sempre que se gana no desconto pois é un subidón, sobre todo porque este equipo necesitaba, porque bueno, pois ten unha forza importante, unha forza colectiva grande, traballa moito, creo que este equipo necesitaba bueno, pois un golpe así para bueno, pois un pouco para sacar esa adrenalina que hai sempre detrás de un equipo que traballa moito, non? Sí, Adrián. Que tal, Óscar? Moi boas, Adrián Candal, directo Carrusel Deportivo Coruña. Fálanos dese gol que o cambiou todo, non? Xogada ensayada, non? Previamente prevista, obviamente, non? Como foi ese laboratorio da xogada balón parado, o balón parado que deu ata o momento moi poquiño rédito ao Depor, non? Bueno, son accións que se falan e que se traballan, pero que, bueno, moitas veces no campo son os propios xogadores os que elixen o momento, non? Os que elixen, si é certo que vimos na semana que o Eibar, cando se circulaba por fora deixaba libres xogadores na frontal, pero ao final son os xogadores os que elixen, creo que con moita frialdad e con moi bo acerto, que no minuto 91 pois saque un córner en corto, o leven hasta a frontal e sea Mario que, bueno, creo que é un mérito importante dos xogadores por facelo sobre todo nese minuto, non? Sí, Sergio. ¿Qué tal, Óscar? Sergio Pascual, Radio Nacional. A lectura total a vitoria, ese gol de Mario Soriano. A lectura parcial no segundo período, se cadra, é un Deportivo que no medio campo perdeu o control. Non sei ata que punto pode ser preocupante en algunhas fases do partido que o equipo no medio campo non teña moita circulación, como pasou hoxe na segunda parte. Sí, é certo que, bueno, o partido tuvo diferentes fases, creo que na primeira parte estuvemos ben, creo que nos faltou un pouquiño de calma ou de acerto para saber atacar ese espacio na espalda da liña de medios do rival, e creo que aínda así tuvemos situacións de profundidade, sobre todo con Mella e tamén con Obrador, pero bueno, que o aproveitamos menos para poder adiantarnos no marcador. Ao final, pois na segunda parte sí é certo que hubo momentos nos que nos faltou fútbol, pero creo que neses momentos que nos faltou fútbol nos sobrou corazón, non? Creo que o equipo xuntouse, o equipo recibiu dúas ou tres ocasións de gol, pero refíxose e foi capaz despois de nos últimos 15 minutos bueno, pois volver a atacar, volver a xerar situacións de peligro e que bueno, creo que o equipo se mantivo firme a pesar de que nun momento do partido sí é certo que nos faltou un pouco de continuidade no xogo, non? Nos fixeron dúas ocasións de gol consecutivas, eso nos quitou un pouco da tranquilidade que tivemos na primeira parte, non fomos capaces de circular, non fomos capaces de ter un pouco a tranquilidade para facelo, non? Creo que despois nos últimos 15 minutos volvimos a recuperar nun ida e volta que o partido estuvese máis cerca da área contraria que da nosa. E así chegaron as situacións de balón parado que deron o gol, non? Hola, Óscar, Adrián Menéndez en directo en Radio Marca. Ese troco de Mella hacia o final, cando estaba sendo posiblemente o xogador máis incisivo, nun momento no que o Deportivo estaba pasando mal, sí que chamou a atención, non sei se é porque o viches máis cansado que outros, sei que tiña unha molestia física, se é unha decisión técnica simplemente. No, pediu el o cambio porque tiña unha molestia no xemelgo e pediu o cambio, xa levaba 5 minutos pedindo, pero si é certo, non? Aínda así tiñamos un pouco a non sei se dicir a esperanza, non, de que estaba sendo superior ao seu lateral e tiñamos a esperanza de que nunha desas últimas xogadas nas que podía estar, pois que, bueno, que dira lugar a esa ocasión de gol que estivo a punto de ocorrer, non? Pero bueno, perdiu o cambio que tiña molestias no xemelgo, non? Que tal, Óscar? Leticia Chas, Cadena COPE. Quería preguntarche tamén como viviches a incertidume con respecto a Yeremay, no? Hubo que esperar moito, non, para saber a decisión definitiva. Bueno, eu tiña claro que iba a estar, non? Me parecía o máis sensato e o máis normal, daquela, bueno, pois vivino con tranquilidade porque non vía outra maneira de que estivese no partido, non? Hola, Óscar Xurxo Fernández de La Voz. Bueno, hablas de esas dos ocasiones que te meten un poco el miedo en el cuerpo y que sirven quizá para destacar a un jugador del que se ha hablado muy, muy poco, como es Helton, ¿no? Sobre todo ahí la acción de Perú con una respuesta muy llamativa. No sé cómo lo has visto a él ahora en el vestuario y qué es lo que le está dando al Depor su portero. Bueno, yo creo que temos tres grandes porteiros, non? Creo que temos tres porteiros moi bos para a categoría e Helton, pois, bueno, non o vou descubrir eu agora, non? Un porteiro que ocupa moita portería, que é moi áxil para a envergadura que ten e que, bueno, pois fai moitas paradas no partido e, bueno, creo que está aportando moitísimo como é lóxico, non? Pero bueno, tamén creo que tanto Xermán como Eric son dous porteiros de moito nivel e creo que entre os tres esa competencia que teñen pois fai que cada vez o que está xogando pois sea mellor. Desde o punto de vista persoal, como viviche esa estrea en Riazor, e tamén falar dos números. Son dous partidos, dous triunfos. Bueno, xa dixen a semana pasada e máis esta semana que para min o importante é o momento do equipo, non? O equipo estaba pasando por un momento delicado e non creo que teña que poñer o foco en que sea o meu primeiro partido ou non. Por suposto que para min é especial pois este primeiro partido co Depor en Riazor, pero non deixa de ser para min, para a miña familia seguramente, pero creo que o club está moi por riba e creo que hai que poñer o foco no equipo e poñer o foco sobre todo no esforzo que fixeron os xogadores, porque repito, no momento que o pasamos mal, souperon sufrir, supemos pois estar no partido, nunha liga tan igualada como esta segunda división, creo que, bueno, que hai moitos partidos nos que se deciden polo equipo que mentalmente sexa forte, que espere e que seipa esperar o seu momento. Creo que este equipo hoxe fixo así, non? Sí, la última aí. Sí, Óscar, antes falábamos do tema de Yeremay, de o que pensabas ti de que podía ocorrer, pero como levou el? Porque claro, non debe ser doado, non, para un xogador tan novo, non? Ese ruido que va a pasar co seu caso, como levou el, non? E como puido afectar o partido? Bueno, eu creo que o levou con tranquilidade, non? Yeremay é un rapaz tranquilo, e daquela creo que o levou con toda a normalidade que require a situación, non? Venga, la última, Leti. Quería preguntarche tamén por outra novidade no once, polo tema de Obrador en lugar de Escudero. Non sei se Escudero todavía non está ao 100% ou foi unha decisión técnica simplemente. No, creo que vichedes que na primeira parte colocamos a Obrador moi alto para atacar, digamos, esa espalda que descubría Yeremay co seu movimento hacia dentro, e creímos conveniente que para ese recorrido pois que Obrador bueno, pois tiña esas condicións que se adaptaban ao que nós íbamos a pedir ao lateral izquierdo hoxe, non? Destacando que Escudero a primeira parte que fixo en Cartagena a semana pasada foi moi boa, si é certo que levou un golpe, tuvo que ser sustituído, que durante a semana estivo pois ao principio da semana cuidándose un pouco, pero bueno, creo que temos tamén dous grandes laterais diferentes, que creo que temos como corpo técnico, eu como máximo responsable, pois un pouco a obriga de aproveitalos o mellor posible, porque son dous xogadores para xogar todos os partidos os dous, non? Vale, gracias. Veña, gracias.